E xa empeza a levar o plan a cabo. Atopou un saco, perfecto. O 4. Xusto. O trofeo. Casualidade. Só abrí un queixón. Vailles dicir este boinante aos ladróns que é o que teñen que roubar. Nunca me lo dito. Pero os outros non subestima a ser ao final. Antón, alá vai o saco. Non é Nunca momento me de dedico. discutir. Lisca, que vou berrar. Socorro, socorro, os ladróns. Roubaron a casa. Socorro. Veña arriba as dúas. Que foi, Pero, Miro? como ali entran os plans arrestados. Ai, Balbiniña, que mala sorte, que desgracia. Pero que roubaron? A pulseira da miña nai. Abriron todos os caixóns ata que atoparon. Aquí falta un cadro, non? O retrato do meu defunto pai. Xa non se respeta nada. Pero se vostede odiaba ese cadro. Xa, pero quería queimalo eu e non que o levasen uns descoñecidos. Que tiñades nesta repisa? Ai, o teu trofeo de pesca, que mala sorte. Para un que gañas... En fin, que o único que levaron de valor foi a pulseira. Os paxaros voaron, na rúa xa non hai rastro deles, Cantos eran, Miro? Creo que 2. E ian de colorinchos. Non, ian de negro. Veña, todo o mundo fora. Temos que As comprobar que falas non falte firme. nada máis. Ui, eu vou probar que está só. Ei, pero... Que pasou? E ti, para que preguntas? Se o sabes perfectamente. Cuidado. Cando deixan as ventas abertas, pasa o que ten que pasar, que entran os ladróns. Sí. Roubaron a pulseira da señora Carmen e 4 parvadas máis. Entre elas, unha foto tuva moi bonita que estaba nesa repisa. E por que levaron a foto, A ver, que? Oh, Antón, os ladróns levan o que queren. Que culpa ten Castille. Miro? Iso que culpa teño eu? Claro. Os dous que O que non entendo é por que non levaron o televisor e o equipo de música. Será porque non o cobro seguro. Serían as presas, muller. De todos os xeitos, teredes un seguro de roubo, non? Creo que sí. Estaba nese caixón. Aquí está. E o seguro da casa cobre o roubo. Claro, tiñámolo todo previsto, Parma. Tiñádelo todo previsto cando fixéstelo seguro, queres dicir? Sí. E que din eses papéis? Mira que ben, a pulseira da miña nai é unha das impertinencias aseguradas. Pertenzas, cuñado. Non saben sí. correctamente. Pois xa está, chamades a compañía, que paguen o que corresponda pola pulseira e asunto resolto. E non sería bo chamar tamén á policía? A policía? Non, para que? Oh, se cadra recuperan a pulseira. Ou se cadra recuperan o cadro e sería peor remedio que a enfermidade. Son ganas de perder o tempo, Balbina. Aínda que collan os ladróns, os obxectos roubados case nunca aparecen. Nunca. Confórmate con cobrar o seguro. En fin, a señora Carmen vai levar un bo desgusto. Desgusto meu can de la morra, que non vou poder herdar a pulseira, pero non se pode ter todo. Miro, Pero que dix? Pegamos os sedanzas. Chama a compañía, veña. Que manden un perito. Se Balbina tragou o conto, o perito aínda máis. 9, 8... Tremendo. que tal, Balbina? Levaron algunha cousa máis? Nada, filla, nada. A estes ladróns non hai que nos entenda. Vas te enfadar porque roubaron pouco. Non é iso. Deixan o coche aberto en plena rúa e nin o tocan. Gardas unha pulseira na casa e entran pola venta. Xa son ganas de facelo difícil. Ove, xa era hora, Paula. Eu fago o reparto na metade de tempo. Tamén o fará a metade de ben. Volve por outra. Que? Vamos. Algún problema cos clientes? Ningún problema. O meu principio extrañoulles un pouco o novo sistema de reparto, pero logo quedaron encantados. Que novo sistema? Agora van eles a furgoneta polas caixas. Parece que non pesan, pero me cá. Así cada un leva as súas. Pero, Pauliña, a un repartidor páganlle por repartir a mercancía, non por repartir o traballo. Aí non sexas plasta. Os clientes non se queixaron. Sobre todo cando suberon a da oferta. Que oferta? Por cada 3 caixas que cargasen, unha gratis. Non falas en serio. Pois parece que sí. Regalar unha caixa de cada 4 non arruina ninguén.
Chámase marketing. Chámase ruína. Estás tenso, Pasi. Non che molestará ter unha empregada con iniciativa? No, se eu tamén teño moita iniciativa. Fíxate. Estás despedida. Sí. E despedida por qué? Iso que ten o mercado laboral é imprevisible. E agora de onde saco eu as pelas para ir a Lisboa? Do outro traballo que se che vea mellor. E haber algún? Porque eu creo que este xa dominaba. Segundo os datos que obran en poder da compañía, falamos dunha pulseira de ouro e pedras preciosas da Casa Gautier de París. Non, da casa da tía da miña nai de Ourense. O meu cuñado quere dicir que era un recordo familiar. Entendo. Debe de estar vostede moi afectado pola perda. De perda nada, foi un roubo. Non empecemos con desconfianza. Ninguén desconfía, Miro. Está moi deprimido. Nótase, nótase. Lógico. E máis tratándose dunha solla valorada en uns 3.000 euros. Medio millón de pesetas. Mamma mía. Tranquilo, senta. Sí, en épocas que se pagaban pesetas. Perdón, é que estou tan comprimido que en canto me descomprimo, salto como a un foguete. Ben, Que se nota. pois todo parece en orden. Quererá saber como ocorreu todo. Non fai falta. Como que non fai falta? E para iso levo todo o día preparando o que teño que dicir. As compañías de seguros estamos para dar un servicio, non para facer preguntas. Así, sen máis. Naturalmente. Moito gusto. Non é que teña presa, pero cando vou cobrar o medio millón desta perda que tan afectado me ten? É cuestión de días. O que tardemos en tramitar o pago é comprobar a denuncia. Ah, moi ben. Que denuncia? A denuncia na policía. Supoño que denunciarían vostedes o roubo. Ah, sí, claro. En canto pasou, inmediatamente estábamos nos na comisaría contando todo. Ah, sí. Sí. Entendan que sin denuncia non podemos pagar. Ah, claro, hai moito a aproveitar. Vaya. Haberá ata impresentables que poñan denuncias falsas. Non crea. Simular un roubo un delicto grave. Quen vai facer tal cousa sabendo que pode ir ao cárcel, Iso, que... Boas tardes. Boas tardes. Así que temos ladróns no barrio. Iso parece. Pero non levaron nada de valor. Só a pulseira da señora Carmen. E non ides poñer unha denuncia. Antón di que é mellor cobrar os cartos do seguro e deixarse de denuncias, que non serven para nada. Xa, Oh. de la policía detrás de ti durante días e ao final, nada. Iso é o que di el. E a señora Carmen como o tomou? Aínda non sabe nada. Prefiro yo contar todo cando estea o caso resolto. Vai levar un desgusto. Pero as penas cos cartiños do seguro, che menos. Deus, boas tardes. Boas tardes. Onde ides? Temos que facer un recado. Que pasou? Algún problema co seguro? A compañía fese cargo. Vai nos dar medio millón pola pulseira. Que ben, non? E sen papeleos, nin denuncias, nin nada. Pero que dis? O noso deber cidadán é denunciar o roubo na policía. E iso desde cando? Desde que sabemos que se denuncia o carallo medio millón. Sí, pero non o facemos por iso, facémolo por convencemento. Sí, por convencemento. Convencernos o tipo do seguro. O caso é que temos que pasar pola comisaría. Non me digas. Moito mellor así. Cun pouco de sorte, deteñen os responsables disto. Ai, non creo. Pero, en fin, ata logo. Ata logo. Vamos. E miro que fixo cando vivo os ladróns. Case os colle coas mans na masa. Aínda non lle pasou o susto. Ai, pois eu non sei quen quedaría máis asustado. Se miro cando vivo os ladróns ou os ladróns cando viron a Miro. Sí, boa pregunta. Ladróns que non existen levando un susto, sí, tremendo. Que faz? Busco traballos. Necesito pasta para ir a Lisboa. E que, atopas algo? Seguro que sí. Co lista que ties. Sí. A que ven tanto peloteo, Roy? Esta mañá facíache moita gracia que eu quedases en festival de teatro. Esta mañá ainda non necesitaba que me financiasen os 2 meses que vou estar sen paga. Papá castigoche Caramba. polas notas. Estáche ben. Agora, Sí. vai pedir o banco, rico. Ni, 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 ni. O xornal só veñen anuncios de adiviños e de cousas. Hai que ver como está o patio. Hola, rapaces, que tal? Hola. Moi ben, aquí. Buscando a maneira de gañar o que ti non me das. E ese traballo de repartidora que tiñas? Xa non o teño. Pero non me penso render. Así me gusta. Eu, a tua idade, tiña... Tiñas pelo. Non.
Tiña que pagarmos estudios vendimando, collendo mazás... Vale, papá. Non me deas cartos, pero tampouco sermóns. Que sermóns? Eu só lle quería contar que Eu os seus estou anos... sentada. Non teño por que escoitar os teus temas infantis. Comunicarse cos fillos é fácil. Sí, Só moi hai que drogo. atalos a unha cadeira. Un bo remedio, pero se non escoita non sei se valga de moito. Os teus zapatos perdidos, calamidade. Onde estaban? No moble do calzado. Difícil, Home, un día estar. Todo canto cae nas túas mans desaparece. Miro, o que perdes porque o perdes, e o que non perdes porque non o atopas. Eu son así, perdulario. Case me alegro de que roubasen a pulseira da tua nai antes de que tamén a perdeses. Así, polo menos, cobraremos o seguro. Iso mesmo pensei eu cando a perdín. Digo, cando a roubaron. Ah, por certo, que tal na comisaría? Puxeste la denuncia? Sí, agora mesmo xa deben estar detendo sospeitosos. Primeiro investigarán. Digo eu. É que teñen que investigar, non se fían da miña palabra ou que? Non é a palabra. Ti dixécheslles quen roubou a pulseira? Como lle se a dicir quen roubou a pulseira se non a roubou ninguén? Ninguén que eu coñeza. Pois iso é o que teñen que investigar, pasmón. Ai, Cantadelia, a min que me paguen os do seguro é que non me mareen. Oh, os do seguro pagaránlle a tua nai. A pulseira era dela. Pobre mamá. 4 pesos non lle van facer esquecer unha perda tan grande. Desde logo que non. Por iso que é mellor que quedeu cos cartos. Total, se a ela non lle van a arranxar nada. Era che boa. Vai, che boa, bile boa. Sempre igual con Me ele. cago en frenosa. Apagaron a luz, burro. E cando chega un novo día... inspector. Días. Son o inspector Poveda. Este é o bar suizo. Claro. Sí, E vostede será don Ramiro Pereira. Bingo. pero non é con mala intención. Onde fixo unha denuncia dun roubo dunha pulseira e outros obxectos? A culpa é da compañía de seguros. Sen denuncia, non solten un patacón. Eu non nos quería molestar. Por favor, non me moleste. Estamos para iso. Sí. Foi, miro. Estes policías que non sei que queren. Ti non matarías a ninguén sen o meu permiso. Vai, che Virán boa. para investigar o roubo, non é? Gustaríame ver o lugar dos feitos e interrogar as persoas que estaban ali. No lugar dos feitos, que eu chamo sala, non había ningunha persoa. Estaba eu só. É a vostede a quen quero interrogar. É o procedimento habitual, miro. Acompaña o inspector ata a sala, anda. Sí, agora mesmo, Antes teño que facer unha chamada. Chama, chama. Diga. Antón, isto ponse feo. Está aquí un inspector de policía, un tal Poveda, que me quere empapelar. Pero que dis? Como te vai querer empapelar? Este Poveda sospeita algo. Quere me interrogar na sala. A min. Di que eu era persoa presente ou algo así. Porque ti era víctima dun roubo que ocorreu na sala e o primeiro en descubrilo. Contalle a historia que inventamos, a mesma que figura na denuncia, sen cambiar nada e listo. Cando canse de facer preguntas, xa marchará. E se descobre o conto? Iso é imposible. Se ti non mete la pata, e ti non vas meter la pata pola conta que che ten. Ou queres acabar con traxe de rayas, Non, gústame máis a roupa informal. Ah, pois iso, xa me contarás Vaya, vaya. como che foi. Como por a tarde? É que non pensas vir, mal amigo. Primeiro roubas na casa e agora non queres declarar. Ata logo, cuñado. No, este... Non vai declarar, pero vai acabar no caldeiro. Veña esas preguntas, inspector. Seguro que algún acertarei. Carallo comido. É máis difícil inventar un roubo para el que roubar un banco de verdade. Mío. Mira que é feo, En cambio, eu cada día estou máis guapo. Sei que iso é posible. Guapísimo. Pero... Vancho descubrir, así que...
Pero vas a pezo do quebra-cabezas para que saquen a todo o mundo fora. Así que abriron todos os caixóns ata que atoparon a pulseira da súa nai. Exactamente, como se non soubesen onde estaba. Isto está cheo de marcas, inspector. Xa. Colleron tamén unha foto cun marco de prata, un trofeo e un cadro que non se describe na denuncia. É que é indescritible. E cando vostede chegou, os ladróns estaban fuxindo pola ventá. Mais ou menos. Dixen iso porque son humilde, pero a verdade é que pillei eses chourizos coas mans na empanada, digo, na masa. En serio, cantos eran? Sí. 2, como o di aquí. 2, moitos, unha morea deles. Estaban por todas partes. Conte, Ostras. que fixo cando viu os ladróns? Tremendo, Lancéime sobre eles sen perder un segundo. Mal feito. Iso puido costarlle caro. Claro, si o aita por riba de roubarme, vanme cobrar. Quero dicir que esa xente é moi perigosa. Pero, en fin, é vostede un tipo moi valente. Non Oh, está non ben sabes que o diga, que ben. pero se vostede o di, non imos discutir. Se son un heroe, pois son un heroe, o carallo. Siga. Estaba vostede lanzándose sobre os ladróns. Así, eu non pensaba en ser un heroe, nin nada. Só pensaba en recuperar a pulseira da miña nai. Claro, non quería que a pobre muller levara un desgusto. Nin Claro. ela nin os do seguro, que agora me van ter que pagar $500,000 pola pulseira. Xa. Que fixeron os ladróns cando viron que se lanzaba sobre eles? Fuxiron pola ventá como a coellos. Podería describirme algún? Sí, un coello, un becho peludo, coas orellas Algúns grandes. dos ladróns, señor Pereira. Cor de pelo, idade, sexo. Eu non me meto na vida privada da xente, Non me digues. Preguntarei de outra maneira. Viulle la cara? Non me fixei moito. Eran tan feos os pobres. Ben, pois con estes datos xa Un podo grifo sacar socopísimo. alguna conclusión. Isto é un choio, xefe. Só lles faltou deixar o carné de identidade e o número de teléfono. Mire. Non se emocione, as pegadas poden ser da xente da casa. Que fai este? Busca indicios. Anda, como General Caster. O general Caster buscaba indios. Nós buscamos indicios. Vaya. E vai ser difícil Como quedas, para os ladróns, non? Se cadra así. Pero non importa o esforzo. Colleremos a eses crápulas, a eses vándalos, a eses... Vale. Tampouco fai falta insultar. Se cadra rouban por necesidade, non por vicio. Pero roubarnos tamén, hai que pagar polo roubo. Respecta. Ningún mísero chollo en toda a oficina de emprego. Muller, había un moi bo, pero non o quixeches. Sí, de traductora nun barco turco que sae mañá e volve dentro de 2 anos. E quedan 4 días pro festival de teatro e aínda non gañei un peso. Como non atope algo no sonam de hoxe, e a que esperas? Aí te lo quiosco. O quiosco. Claro. Chegas tarde, Mónica. É que Paula busca traballo e acompañei na oficina de emprego. Ai, pois mira que ben, así xa coñece o camiño. Tampouco chego tan tarde. Vaya humor que traemos hoxe. No, notase. Que tal, inspector? Teño as miñas hipóteses. Eu tamén teño próteses, aquí nos dentes. É obra dunha banda. Dunha banda? Pois eu non lles vi instrumento ningún. E só lles interesaba a pulseira. O resto roubaron-no para despistar. É o que temos de momento, á espera das análisis das pegadas. E atoparon moedas. Dúcias delas. Se son dos ladróns, deron un golpe ben chafalleiro. Só lles faltou deixar o carné de identidade. Cun pouco de sorte resolvo o caso e gaño un ascenso. E para que queres vender? Se está ben como está. Ben, Nacho, terán noticias miñas. Bos días. Vale. Bos días. Mira, parece moi eficiente. Sí, tamén parecía moi eficiente a compañía de seguros, pero eu aínda non cobrei o $500,000. Anda, vai traballar un pouco, que de traballar non morreu nin... Pero non coñece o traballo. Luxe, non lle digan a soira. Veña, tuto, por favor, que che custa? Cartos, porque supoño que non quererás traballar gratis. Non, claro. Pero eso serían 4 días. Faino pola miña carreira de actriz. Necesito un pouco de colaboración. Vale, muller, vale. Que non se diga que un quiosqueiro truncou a carreira da nova Marilyn. Gracias. Empeza agora. Que remedio. Unha cousa. Aquí non se trata de vender depresa. Ajá, nada de vender. Hai que vender, pero tamén hai que falar cos clientes. Porque a maneira de que pasen máis tempo aquí vendo o produto que é a maneira de que compren máis. Creo que o collín. A ver se é verdade.
Hola, quería a última entrega desa colección de novela policíaca. Esta é Xaque o asasino. Que gran libro. Magnífico, sí. Cantolín, nunca imaginei que o culpable fose o xardineiro. O xardineiro. Sí, pero tampouco se fía do detective, É malo como o demo. En realidade, está compinchado co xardineiro. Conta YouTube, xa. Pois que ben, esta noite verei a televisión. Se cadra falei demais. Se cadra así. Dame outra oportunidade, veña. Veña, unha máis. Hola, Roy. Atopaches traballo, Paula. Sí, a ver, ti queres? Uns caramelos. Sí, para acabar no dentista. Veña para clase. Irei a outro quiosco que non se meta na miña vida. Sumido polos dentes do meu irmán. Veña, vía, anda, vía. Despedida. Un quiosqueiro metido a mecenas das artes. Si é que teño cada cousa. Xa. Ben, xa te des conta. Sí, señora. No, ustedes non faga nada, por iso estamos nós. No, se cada do fixo por mal. Tremendo. Bueno, agora mesmo lle mando a alguén. Non se mova dai, non me faga ninguna tontería, Vale. Tranquila. O traballo. Que temos a xente... Temos a eses paxaros ben collidos. Xa o imaginaba eu xa. Forman unha banda. Todos teñen relación entre eles. Agora xa pode dicir esa frase que tanto lle busca de xefe. Caso resolto. Xa. Dixenes que tiña pesa por ascender, non é? Falta un. Pero está moito máis preto de vostedes do que lles parece. Proceda, xente. Eu non quería. A culpa toda foi de... A culpa toda foi de Mónica e os seus cómplices, o que eu sospeitaba. Pero, por que a deteñen? Que fixo? Creín que non había preguntar ninguén. Forma parte Iso. da banda de ladróns. Mónica é a camareira. Sí, fíate. Non a defenda, temos a todo o grupo. Como mola? Saberás que me lle contes colegas que me detiveron de verdade como asasino de John Lennon. Que vergoña que vai pensar o bispo. Isto é un aldraxe, dille que é un erro, Balbina. Pois claro que é un erro. Son todos veciños e amigos. Así que os coñece. Pois eles tamén se coñecen. Aquí están as probas. Están todos xuntos na rúa. Que delincuentes. Ai, sí, e falando entre eles. Unha proba definitiva, inspector. Pero de que? Sí. Pero non o ve. Están discutindo como repartir o botín. Vostede toleou. Que botín? Onde está o botín? Ainda non nos lo dixeron, pero sacan dala en la comisaría. Hai pegadas deles por toda a sala, señora. E supoño que tamén haberá miñas. E por que non me detén a min? Porque vostede non será tan parva de roubarse a si mesma, digo eu. Balbina calquera Eso. cousa. Con tal de cobrar o seguro da pulseira. Ti cala, pasmón. A ver, como sabía esta perigosa banda que eu guardaba unha pulseira de valor na casa? Porque, segundo as miñas investigacións, estes elementos son amigos do seu irmán, o que traballa na Caixa de Aforros. Ala, agora vaime sair con que Antón é o estrangulador de Boston. Non, Sí. pero puderon sacarse a información. Ímolo interrogar o gran mesmo na súa oficina. Comete un grave erro, inspector. E tanto que é un erro. Antón non está Sí. na caixa. Oxe, xantaba cos xefes. Pois sí que é eficiente este movela. A ver se agora, co caso resolto, os da compañía de seguros pagan dunha vez. Non me veñas É máis. todo o que te preocupa. Non, tamén me preocupa que perdo a Celta, pero iso é culpa dos árbitros. Vai, ó. Acabo de Redactando ver que vos a Mónica, o padre Nicanor, todos detidos. Xa ves, é unha desgracia terrible. Pero tes todo o meu apoio. Gracias. Se cadra o primeiro que necesitas é unha camareira. Estou intentando falar co teu pai. Ai, por que non colle? Porque non está na casa. Estes días ten moito chollo e iso ven para dormir. Necesitas unha camareira? Dame o teléfono do despacho, anda. 553344. Necesitas unha camareira? O que necesito é un abogado. Ai, 4 pobres desgraciados detidos na comisaría. Pois tendes ti te ocupas do importante, eu atendo por aquí. Xa verás que barata saio. O xusto para viaxar a Lisboa. Ai, comunica. Hola, que tal todo polo Surizo, Perfecto. Detiveron a Mónica, tuto, a paspallarse o padre Nicanor, polo do roubo.
Pero de nós non sospeitan nada. Isto marcha. Polo roubo? Mío? Que di Miro de que detiveron a... O povede ese que toleu. Estou intentando falar con Pedro a ver se o aclara todo. Eles non son os ladróns, seguro. Soltarános de contado. Iso espero. Por certo, o inspector dixo que quería falar contigo. Foite buscar a caixa. A min, a caixa? E por que a caixa? Este tío é palmo ou que? Sí, bravísimo. Que se espera? Onde vai Antón? A oficina. Antón, a oficina correndo. Ai, veño. Pois... E ao caldeiro, non sei se irá correndo ou non, pero vai ir ao caldeiro. Ao calabozo, por lo menos. O marco de prata e o trofeo. Mira quen era o que guardaba o botín, o quinto cómplice. Todo ten unha explicación, Terá, pero xa da contará ao seu abogado. Podo facer unha chamadiña? Igual sí. Pero vas a acompañaros a comisaría e ir para o calabozo. Farei o que poida, Antonciño. Sí. Vaya. Agora mesmo falo con Pedro. Que foi? Antón tamén está detido. 5. E teño que sacalos a todos. Como se non tivese bastante chollo no despacho. Sí. En fin, pasarei pola comisaría. E a que esperas? Pero que faz? O meu cu. Eso, mo cu. Ai, que presa. Ai, filliña, como te pasas? Muller, é Antón. Que lle pasa a Antón? Que está detido cos demais polo roubo da pulseira. Isto tiñalle que pasar un día ou outro. Anda en malas compañías, é claro. Ala, sí, a túa. Ai, Pauliña, por Deus. Quen me mandaría a min contratar esta muller? Estes pratos están vivos, Sí, muller, sí, tan vivos, tan. Vales ben pouco, ó. Nada. Xa xo dixen 1000 veces. Eu non fixen nada. E os outros tampouco. Ese inspector está tolo. Ese tolo ten unhas probas bastante serias. As pegadas da sala, o botín que atopou no teu despacho. E a pulseira? A que non atopou a pulseira, Non. Onde está? Esa é a cuestión. Onde? Onde está a pulseira, Miro perdeuna. E para que non lle fasen Balbina e a señora Carmen simulamos o roubo. Así de fácil. Así de fácil? Nen sequera houbo roubo. Quen vai crer semellante historia? Ti queres que me encerren a min tamén? Foi o que pasou. Pois vas estar aquí bastante tempo, porque eu con ese conto non te defendo. Xa está. Miro puso denuncia na comisaría, non? Pois dixe que retire todos para casa. E por que vai Miro retirar a denuncia? Porque é falsa. Sí. Mira, eu falo co inspector e que se entenda conmigo. A min deixademe de lerias. Pero dille a Miro que diga a verdade verdadeira, non a outra, A verdade verdadeira. Sí, verdade verdadeira, que palabra tan bonita. Es unha coartada que é de coña. Oh, vamos a ver que sí. Antón confía en que Miro retire a denuncia para que o solten a todos. E iso podese facer así, sen máis? Non mente se usted ao cargo da investigación. O señor Pereira terá que convencerme. E coas probas que ten non vai ser fácil. E como vai convencer de que non houbo roubo se non vai roubar? Eu que sei. Antón non sabe que inventar para sair desta. Non pensarás que Antón é un ladrón. As probas son as probas. Salvo a pulseira, o resto do botín atoparon no seu despacho. Aí ven Miro, a ver se aclara todo. Que novidades son esas que me ten que contar sobre o roubo de onte? Verás, Miro, a Antón quere que nos conte a verdade verdadeira. Entendes? Sí, a única verdade. Exactamente. Esa que Antón dixo que non podía cambiar, pasase o que pasase. A verdade non cambia, amigo meu. Ou é ou non é. Vale. Mintín. Sí. Eu non me lancei sobre os ladróns. Inventeino todo para quedar como a un heroe. E xa está. Sí, pero o seguro da pulseira vou no cobrar igual, non? O horario das visitas aos detidos é de 10 a 11 da mañá. Boas tardes. Isto é increíble. Ti non estás ben da cachorra. E que querías que fixese? Vai estar. Axudar a que solten a Antón e aos demais. A pulseira tampouco é tan importante. Claro, é bo
roubou e digo a Poveda que non me roubaron, que a perdín. Por exemplo... Sí, é que inventei o do roubo para cobrar o seguro. Iso sería moi propio de ti. E que entón O que non coñecen. o trofeo e a foto para despistar. Tampouco sería mala explicación. E quen ia creer esa parvada? Pois, Iso miro leva razón. E agora que? Que facemos? Esperar, en canto aparezan a pulseira e o ladrón, seguro que soltan a Antón e os demais. E se non aparecen? Será mellor que non cho conte. pois... Así se gañan Eso os parece. cartos para caprichos, filla. Traballando honradamente. Ni, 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 ni. Ala! Pauliña, isto non é o ten. É que é o meu. Porque é o terceiro chollo para que non sirvo. Se soubese para que serve, sería adiviña. Charo. Non, se ten razón. O de adiviña sí que é un traballo con futuro. Sí. Vou poñer un anuncio no xornal. Ai, pobre Antón, teño que ver. Sí. Lévasme mañá no coche, despois de lavar, non? Claro, muller.